Empezamos. Bueno, boas tardes. Vamos a continuar cas charlas que programou a directiva do Club Deportivo Estadense para este ano centenario. Era costumbre hasta ahora traer xogadores que estuveron no Estadense, pero hoxe hai unha sesión especial porque veñen entrenadores de distintas épocas. Polo que sei, polo que me comentaron, pois todos os que estades aquí deixacheles unha pegada, pero é impresionante. Eso ante todo. Bueno, o tema principal de hoxe sería, xa que estamos con entrenadores, sería a importancia do entrenador dentro dun equipo de fútbol. Dei así unhas voltas ao que é un entrenador, porque antiguamente pois parecía que había entrenadores con minúscula e agora son con mayúscula, porque todo cambiou tanto que por iso me fixo pensar iso. De todas formas, para min un entrenador, digo como introducción, é aquela persona que non só enseña as habilidades básicas do fútbol, como pode ser pois o control, o pase, o tiro, ou habilidades técnicas, sino que para min un entrenador é un pouco un pequeno profesor. E digo isto porque enseña os valores do deporte que xunto ca educación veñen ser os pilares de que un neno ou un chaval pois se faga boa persona. Quero iniciarme isto así e nada máis, presentarvos agora os que participades nesta charla. Bueno, estamos sentados de calquer maneira, non é a propósito. Empezarei por de izquierda a dereita, se me deixades. Empezarei por Mariano, que presenta, vos digo unha pequeniña semblanza sobre vos, aunque con Carregal e Mas Moure sei pouco da vida deles. De Mariano diría que deportivamente non vou falar, o sea, como entrenador pouco hai que decir, estou aquí 5 anos que foron exitosos, eu creo que leva sempre para a súa vida un gran recordo de aquí, pero sí podo decir que como persona, pois, para min inmellorable. Eu, desde que o conozco, teño un cariño especial. Ali por onde pasa, ali fai amigos. Estás poniendo colorado. Destacaría isto. Estás poniendo colorado. De Carregal, algo sei, e máis de Moure. Sei un pouquiño porque os vin entrenar naquela época do Estadense, pero en 2003, 2004, 2005, Carregal. Tamén falei, vou ser sincero, falei con xogadores para ter un poquinho máis idea de vos. É dicir que Carregal, pois, era un home tranquilo, educado, correcto. Apuntei aquí unha frase que me dixo un xogador, e con eso xa se define, que dice, nunca dixo unha palabrota. O sea que xa me dice que é Carregal. E de Moure, pois podo decir que, bueno, non sei por qué, vino como máis serio, unha persona máis seria. Non sei se a seriedade sigue en él. E con decir pouco, entendían os xogadores sin que levantara a voz. Logo, todos tendes algo en común, que é que unha cousa era estar no entrenamiento ou no partido, erades serios como tiña que ser, pero logo fora erades amigos dos xogadores, ou polo menos é o que me dixeron a mí. De Tinto, pois, é un home da casa, me conozco desde fai moitísimo tempo. Sempre admirei como empezaban a xogar os equipos de Tinto, eran moi tocóns, empezaban a xogar moito desde atrás, que me gustaba. Pero diría que tuveches unha época bastante difícil aquí no Estadense. Boa época, pero tamén mala época, sobre todo cando non había recursos. A ti coincideuche, bueno, esa etapa de que entre os xogadores e máis ti fochedes capaces de que o Estadense non baixara ou conseguir as metas establecidas. Os xogadores tamén me comentaron que eras un amigo máis, e dicía un colega, éramos colegas,
pero logo o compromiso que tuveches os xogadores e máis ti, con ese compromiso levaxe o equipo a que non descendera. Despois xa nos contarás alguna calamidade que pasou por aí ou problemas, non? Eu dicía, mira, o tema de Tinto é unha película, pero había que poñerlle o título, e puxenlle título. O título é Compromiso por un colega. Eso foi mirando desde dentro os xogadores, non? Que se comprometeron todos para que isto fora arriba. E de Manolito Blanco, aunque estuve entrenado con Pencho, pois eu de entrenador non sei. Medio ano estuve. Medio ano. Despois solo, digo, cando votaron a López. Sí, estuveches en esa época solo. Non teño nin idea desa época, de verdad que non sei. Pero de ti vou falar como preparador físico, que é o que máis me interesa. Porque aí sí conozco. Cando chegou aquí hasta da Viña do Órdenes, eu falei contigo, que faz tiro Órdenes, tanto estaréns en terceira. Recordo que era unha persona que lle gustaba moito entrenar, porque quería, pois, competir ben. E creo que iso o está levando a cabo preparando os xogadores dos equipos que lle corresponde. Creo que tes esa fama de que os equipos de Manolito Blanco empezan así e logo van subindo hasta terminar a tope. Como ahora. Bueno, ahora eu diría ao revés, porque máis tope xa non pode ser. Como que non vai a ser? Bueno, e dito isto, pois vou a facer unha preguntiña para que todos aqueles que nos, sobre todo xóvenes que nos van a ver por YouTube ou por Facebook, pois que sepan pois un poquinho máis de vos, máis de vos o saber. A Mariano empezaría preguntándolle esta pregunta é ideal, porque é un momento oportuno, xa que acabas de fichar por Villalonga, pois que cando un equipo, pois eso, ten poucos puntos, vende bastantes derrotas, hai que coller cambian o entrenador, eso hai que melloralo. Dime que faz para mellorar isto? Bueno, as facetas, non? Primeiro, lóxicamente, mental. Cando chegas a un equipo de levar poucos puntos, lóxicamente os futbolistas sítense responsables, porque, lóxicamente, unha parte importante o son. Entón, cando chega un novo adestrador, pois, lóxicamente, hai que cambiar cousas, senón o equipo non estaría así, pero hai un proceso mental de cambio que eu creo que é fundamental. Cando chegas aos equipos, cando encaixe un gol baixen os brazos, parece que caese o mundo encima, que as pernas pesan máis, que é máis difícil querer xogar, é máis difícil atreverse a facer certas cousas. Entón, o primeiro que eu entendo que hai que facer é pois, intentar ser o máis cercano posible a eles, intentar facelos creer, intentar pois, facelos recordar que saben xogar a isto e que por eso están en esos equipos de ese nivel, e despois, logo, a partir de aí, pois, empezar con cousas fáciles. Con unha toma de decisión relativamente fácil, cousas que xeralmente deberían sair con máis fluidez, que se buscan as cousas máis difíciles, e logo a partir de aí, pois, ir metendo máis contenidos e ir evolucionando pouco a pouco, porque ese é o primeiro tema mental, o futbolístico non se pode olvidar, evidentemente, pero ese é o primeiro recuperar mentalmente os futbolistas, e logo a partir de aí, pois, intentar que vayan salindo cousas, lóxicamente tens que ir adaptando os equipos a forma na que ti entendes que lle vas a sacar un rendimiento, non podes meter moitísimos conteúdos ao principio, está claro que de comezos os equipos non van xogar como ti entendes que poden xogar ou como queres que poden xogar, pero bueno, hai que ter un pouco de paciencia, se pode no fútbol, difícil que é, pero bueno, intentar facelos ver pois, que é un proceso no que, bueno, hai que intentar mellorar todos, empezando tamén, lóxicamente, por o grupo técnico. Moi ben. Bueno, pois temos unha idea do que se vai a fazer. Esperemos que mellores, que se salga todo ben a partir de agora. Esa idea. Pois, como me falaron tamén de ti, os xogadores, de verdad, unha persona tan educada, correcta, todo eso, pois, como foi a túa etapa aquí, ese ano e medio, un poquinho máis, casi 2 temporadas? Bueno, foi complicada a nivel de obxectivos deportivos, non? Porque eu me acordo que cheguei, creo que a finales de novembro, o equipo estaba en preferente, a verdad que estaba nunha situación bastante mala a nivel de puntuación, e o que decía Mariano, non? Cando chegas aquí con esa puntuación, ves o equipo, eu antes de fichar tamén vin un par de veces, unha semana anterior a fichar eu vin o equipo, e bueno, a verdad que o equipo tiña bastantes deficiencias para a categoría, non? Eu comentei que, bueno, unha situación importante sería
intentar reforzar o equipo para ver se podíamos conseguir o objetivo ese de manter a categoría, non? Complicado porque eu creo, recordo, tal está por aí, que creo que tiñamos 6 puntos. E bueno, 6 puntos a finales de novembro non só era unha recuperación mental e poñer en marcha unha serie de cousas, a mellor a idea máis ou menos que tiña eu de fútbol, non? Senón que era cada partido era unha final auténtica, non? E bueno, sei que chegamos con vida hasta o último partido, me parece que perdemos. E en ese tramo, en ese proceso que hubo, a verdad que nos acompañou a sorte e é moi fácil de comentar porque houve tres xogadores fundamentais que ficháramos, daquele era un luxo, eu me acordo, fixéramos a Willy do Lugo, que eu creo que era un luxo para unha categoría como a nosa, Borja, que viñera do Arosa, tamén se lesionou, final se lesionou Javicho, e eu creo que foi determinante para que non conseguíramos o objetivo final de que estuvemos aí a punto. E o ano seguinte, a ver, o objetivo era ascender ou ascender, porque un equipo que descende, a prioridade e o objetivo fundamental é ascender, pero é o de sempre, o sea, no, os que estamos no mundo do fútbol sabemos que ese objetivo parten 6, 7 equipos con ese objetivo final, non? E bueno, a verdad que se renovou muitísimo o equipo, se meteu moita xente da estrada que non estaba xogando, que estaba xogando en categorías inferiores, Simal, Unai, e que deron un rendimento tremendo. E, bueno, ao final, con esforzo, porque non foi nada fácil, pois se conseguiu o objetivo. Bueno, ao final, pois, foi unha alegría de todo, non? Sí, por lo menos deixei o equipo onde o collín. Bueno, a Moure, pois, voulle fazer unha preguntita interesante. A ver, eu estuve entrenando fai moitos anos. E ti eres máis cercano. Entonces, cando termina un partido de fútbol, e ves que, bueno, tú non está un pouco alterado, sobre todo se perdes. Como entrenador, viches que o árbitro, pois, non estuvo ben, pois perjudicoute. Termina o partido, estás, bueno, pois, un pouco sulfurado. Eres dos que vas ali ao árbitro ao medio do campo, porque antes non se iba, pero agora vais ao medio do campo, se saluda, os xogadores saludan ao árbitro, os contrarios, ou eres dos que, como Simeone, escapas po vestuario sin dicirlle nada a nadie. Que crees que é o máis correcto? Primeiro, para min é o primeiro, ser educado, comportarte ben, cos árbitros, cos contrarios, sempre foi a miña idea, non? En un aspecto, intentar ser entrenador e ao mesmo tempo un entrenador que leva o liderazgo do equipo, non? En algún aspecto. E iso requere, pois, sempre ganando e perdendo, sabendo que é moi difícil e a veces se pode escapar en calquera, porque é moi complicado que depois dun resultado negativo, dun problema, ou que un xogador che conteste, ou de que haya unha mala situación, un mal arbitraje, é moi complicado dominar todo, pero dentro do que podes dominar como entrenador, pois hai que ser correcto, acabou o partido, porque unha competición é máis que un partido, unha liga, e o que tens que comportarte ben, eu creo que tens que saludar os compañeiros, os contrarios, o árbitro, podes decir o que sei educadamente, pero hasta sempre pensei que non se debía decir nada, nin o equipo a acabar o partido, nin o árbitro, nin os contrarios, nin nada. Chegar ao mellor, en este caso é o árbitro, pero chegar ao primeiro entrenamiento da semana, e ali sí, comentar o parecido, o que che parece, a situación do equipo, como se preparou o partido, como se traballou durante os 90 minutos, e non contestarlle ao árbitro, nin crear problemas no equipo, nin na afición, nin nada. O árbitro, eu poñendo ese comentario, que me parece un gran entrenador, Simeone, pero nos gestos e na forma de actuar eu non me poño nese lugar, son distinto. Puxe un exemplo, Simeone, non podía decir. Sí, no, pero en plan, que é un gran entrenador, é iso máis partidario de saludar ao contrario, levarse ben, porque ao final é un juego, o fútbol é un juego. Eu creo que debemos
ser todos correctos e, claro, Sí. a clasificación marcará a final de temporada cos méritos que faja tanto un entrenador como os xogadores. Sí, eu estou de acordo contigo. O que pasa que cada un somos tan distintos. E un quéntase antes e outro é máis frío. Sí, E entonces pode pois alguna cosita que sí, eu Claro. máis tranquilo sempre fui, eu prácticamente como xogador na miña carreira, como adestrador, a mí non vou dicir que nunca me expulsaron, pero unha vez me expulsaron. Podes contar Xa. cos dedos da man. sí. Acordo en que hora iso debe ser así. E sobre todo mirando os nenos que hai na grada, mirando os pequenos, que o entrenador vaya a saludar ao árbitro, aunque perderas, aunque, pues non sei, aunque che quitar a tarjeta, pues eso é algo moi ter en conta para enseñar os chavales. E a Tinto, pois vou facer unha pregunta sencilla. Como ten que ser un bon entrenador? A ver, dime ti como... Sencilla, para ti. dijiste, eh? Sí, sencilla. Con 4 cousiñas para ti que é como entrenador. Eu creo que é fundamental que ti seas honesto con eles, non? É dicir, no momento que detecten que ti non estás cumplindo, inda que o que te vayas a decir non lle guste no momento, non? Ten que entender que ao final é unha frase moi feita, pero ao final xogan 11, e moitas veces por matices da semana, factores campo, rivales ou o que sea, ou porque todos temos pois, na nosa cabeza pois, un 11 ideal, digamos, e, bueno, pois, partimos de eso, que despois hai moitísimos cambios e ven a meritocracia de cada un seguro. Ahora ben, no momento que perdas esa honestidade, empezas a perder o grupo. Entonces, creo que eso para min é o inicio, o que decía agora tamén Moure, non? Pues de que seas o líder, de que te podan seguir, de que crean no que lle estás dicindo porque non nos estás engañando, e a partir de aí, pois, a convivencia pois, ten os seus máis e os seus menos como a todos, non? Pero partindo de que todos seamos claros e así podamos ir todos na mesma dirección, senón é moi complicado. Bien, quédome con esa palabra, con honestidade. Bueno, Manolito Blanco, a ver como chegaches aquí. Estabas no orden, eu non sei A nada. dedo. Como chegaches? Cheguei aquí Esa con 4 anos, cando me mirando o campo de fútbol. Ai, sí. Desde os 4 hasta os 14, pois estuve aquí fichado. No, a ver, despois, como moitos xogadores, chega un momento en que tes que buscar un outro sitio. Non confían en ti, confían en outra xente, entón, bueno, buscamos outro sitio, acabo en Lalín, en Lalín ceden órdenes e xogamos ese ano Sí, pola Copa do Rei, sí. entre os dous. E é certo que un día pola calle me dixeches eso, que faz ali órdenes. E, bueno, falei ca directiva e acabei aquí. Moi ben. Vamos a Mariano, onde é un pouco máis complicado. Complicado. Sí, a ver, como manexarías os conflitos entre xogadores dun equipo? Wow. Bueno, eu penso que é o máis complexo para un adestrador, vale? É unha parte importante do noso traballo. Podemos decir a máis, non? A parte da parte técnico-táctica ou física, pois a resolución de conflitos é fundamental e moi difícil, pois entendo que primeiro hai que saber cal é a orixe do conflito, vale? Un conflito persoal, un conflito futbolístico, un conflito de frustración por non xogar, ou polo que sexa, vale? Entón, se ti eres capaz de detectar a orixe, pois tes máis argumentos para despois poder arreglalo. E despois, pois, non é que fagamos de árbitros, pero nós sí que temos que ter certa sensibilidade ao que pensa ou a situación de cada futbolista. Logo, a partir de aí, intentar buscar primeiro a mellor solución, se se pode, e se non, a solución necesaria. A veces non é boa para algunha das dúas partes, pero nós ao final temos que tomar certa decisión. Eu sempre pensei que para nós era moi importante que o grupo fose o máis cohesionado posible, que fose o máis unido posible, que todos entendan que son as normas de xogo, as normas de convivencia. Lóxicamente, nós temos un círculo de traballo e o que queira estar dentro do círculo, nós temos que darlle as opcións, todas as opcións e todos os argumentos para que estén dentro dese círculo. O que queira estar fora vai quedar, por motu propio. Nós temos que darlle todas as posibilidades para que poidan entrar. E despois, claro, solucións para distintos conflitos hai moitísimas dependendo do contexto, non vamos a enumerar todas. Pero xa che digo, é un tema moi complexo e é moi importante cada vez máis, sobre todo con rapaces que están chegando, pois ahora podes saber moito máis que isto, pero lóxicamente os rapaces que veñen agora pois son un poquinho máis mimados, un poquinho máis caprichosos,
bueno, un poquinho por educación que se dá hoxe en día, non? Que teña un poquinho, pois todo na man. Sí. E a veces, pois, cando lle ven unha do revés, unha frustración, algo que non esperan, ou algo que non lles vai exactamente ben, pois a veces non reaccionan correctamente. Hai unha parte na que nós temos que intentar axudalos a entender, intentar axudalos a asimilar certas cousas, e hai outras nas que temos que tomar decisións, pero sempre que se poida, pois, consensuar e manter a xente de acordo. Bien. A Carregal preguntaríalle que a actitud do míster influye directamente no rendimento dun equipo. Entonces, desde o banquillo, que estuveches en varios banquillos, non? En Cambados, con xente de fútbol base, bueno, varias... Eres dos que gritas, eres dos que estás tranquilo, os corriges e despois nada máis. A ver, fundamentalmente eu faría dúas diferenciacións claras, non? Eu, quizá na última etapa, despois de vir de Campado, estuve en 7 anos na coordinación do Arosa, traballando no fútbol base, e, bueno, eu creo que aí os feedbacks que tes que transmitirlle aos rapaces teñen que ser claros. Lógicamente, antes falaba Mariano, por exemplo, do aspecto educacional, por exemplo, da transmisión de valores. En ese aspecto, por exemplo, cando estás traballando, por exemplo, na base, eu creo que é fundamental esa educación en valores, non? A nivel deportivo, si dicíamos que o entrenador ten que ser un líder de cara aos rapaces, moito máis cando estás traballando en fútbol base, non? En fútbol senior, por exemplo, ao mellor cada un ten unha forma de ser, non vou a criticar actitudes e formas de cada entrenador. Hai entrenadores ao mellor proactivos e reactivos, hai entrenadores que son capaces de transmitir dunha maneira. Eu o que si non entendo moito é, por exemplo, entrenadores ao mellor que vociferan ao mellor no campo, porque ao final eso se convirte, o primeiro día pode valer, pero se non tes traballado non sirve para nada, pero chega a ser rutinaria, ao final non ten ese proceso, non vai ter un resultado final, non vai ter un produto final, non? Logo, cada un ten unha forma de ser, pero eu creo que moi importante é a proactividade, ser capaz de ser proactivo no banquillo, ver cousas, e se non eres capaz de ser proactivo, polo menos, cando seas reactivo, que as decisións sean, lógicamente, para revertir situacións e sacar resultados positivos, non? Fixense esta pregunta porque chama a atención a veces. Levas toda a vida vendo fútbol. Eres toda clase de entrenadores. Entonces, es algún que non debía estar no banquillo, sabes? Son poucos, pero nos conocemos algún. Sí. Entonces, bueno, o ideal sería eso. A ver, hai de todo, non? Eu, desde logo, un poquinho falando nos últimos anos, cando puxemos en marcha un poquinho a base do Arosa, pois na base tuvemos a suerte de captar entrenadores que, bueno, era un luxo telos en base, porque incluso estaba entrenando en preferente, en terceira división, e creo que unha das premisas fundamentais era iso, o sea, que o aspecto competitivo era importante, pero o formativo era fundamental. Era fundamental. Como manexarías a moral dun equipo despois dunha racha que ven perdendo seguido? 6 ou 7 partidos seguidos. Hai que levantar esa moral. Pois o aspecto positivo, máis donde debía recargar máis a idea do equipo é na motivación. Motivar o equipo de alguma forma, buscar tareas de entrenamiento donde o futbolista, en este caso o xogador, só pensar en entrenar, en facer as cousas ben, que non estuera pensando en resultado, pensando en que se podía equivocar. Pois buscar ese tipo de tareas donde durante a semana, sin complicar moito as tareas, porque é un momento que o está pasando mal e a situación é complicada para o xogador, buscar esas situacións, esos juegos, vamos a chamar juegos, dentro dos entrenamientos, onde sea máis divertido, donde o pensamento sea solo no juego en sí, que é un juego de fútbol, que non é que vas a morrer ou che vai pasar algo, unha enfermedade ou algo. É un juego onde tes que estar alegre, tes que estar contento, tes que estar en boas condicións para salir o domingo e ganar o partido. O que está claro é que, a ver, falamos da teórica, o que está complicado depois
facelo no campo de fútbol. Quero dicir, ese pensamento vai estar, na primeira situación que pase no partido vai a influir, o importante é depois tamén hai que traballar o tema psicológico individual, quero dicir, animar ao futbolista, cada un ter empatía en parte co futbolista, porque cada un é un mundo, cada un ten unha forma de pensar, cada un ten unha forma de actuar e intentar convencer e animar ao futbolista para que o domingo intente facer o mellor posible, e que porque non intentar, por non facer un control, por inhibirse no juego, por non facer unha acción que está traballada a nivel grupal, pois por non facela, que teña problemas, quero dicir, ten que intentarlo. Eu fíjome moito como entrenador, a miña vida toda foi como entrenador, foi por actuacións de como era como futbolista, de o que me enseñaron, quero dicir, a educación dentro do fútbol é moi importante, e depende como te eduque, tanto na casa como na vida general, pois no fútbol vas ter moitas garantías de facer as cousas ben. Ese tipo de futbolista pois é máis manejable, actúa mellor, cara ao entrenador, cara ao equipo, cara ao juego, e iso é moi importante, quero dicir, ter esos futbolistas que animen, que sean positivos dentro dun equipo, iso é primordial e garantiza que un equipo funcione, que teña un bo nivel. Tocases aí un puntito que me tocou algo. Estou totalmente de acordo, non? Sobre todo da educación do neno, para que sea mellor, para conseguir iso que acabas de dicir, falando de educación, casa, escola, e o fútbol, o deporte, aí está todo. Si ves mal educado, un xogador que che contesta, que despois son un tipo de entrenador que non me fai daño, ao mellor que me conteste un futbolista, sempre que sea contestar nunha cousa educada, quero dicir, non faltar ao respeto ni nada, pero ao mellor debatir ou tal, porque eu como futbolista tamén teño debatido cos entrenadores. Eu tuve non sei se a suerte ou non suerte, porque depende como mires del punto de vista, eu como xogador ao pouco tempo ser adestrador, quero dicir, se tal queda sacábamos o título moi rápido, quero dicir, Julio Díaz, que era o meu entrenador de juveniles, prácticamente me inculcou que sacaba o título de entrenador, e aos poucos anos xa tiña as dúas titulacións, depois a terceira saqueina moi levaba entrenando un tempo, pero as primeiras saqueinas moi rápido como entrenador. Eu creo que a educación é o fútbol, vamos a dicir, fútbol base, porque depois eu son dos que penso como adestrador, que non conseguir na base é moi difícil conseguirlo depois. Se non vas ben educado, hai cousas que non podes manexar, por iso poden decir de mí que non falo moito como adestrador, que non falo moito, entreno, fago poucas cousas, non intento facer máis ou menos, teño un concepto bastante bo de todos, quero dicir, que o comportamento aquí cos futbolistas é en outros aspectos. Unha vez, tanto dentro como fora do campo, tiña contacto con a maioría deles, o contacto que teño que ter, que era unha persona, eles eran unha persona un poquinho máis maior, eles eran uns menos, non? Pero a experiencia foi moi boa. Eu teño unha boa experiencia tamén de xogar aquí no Estradense, non xogar como xogador, pero xogar un ano, con 18 anos, aí na Bayuca, xa, a Copa do Sá, que foi o único ano que xoguei a Copa do Sá, e xoguei contra os Estradenses aí na Bayuca con 18 anos, juvenil do Compostela, que ao final é un bon recuerdo porque ao final ganámosla, senón non recordaba deso. Non me acordo onde debía de estar. Sí, xa fai tempo, xa fai 40 e pico anos. Pois, vamos un pouco máis rapidez, porque estamos enrollando un pouco. Eu quería saber, Tinto, esa etapa túa, no Estradense, que eu conozco a máis ou menos, a xente que nos ve non conoce nada, o que sofriches ti aos xogadores, podes contar algo? Ou non se pode contar? Sí, home. No, e aparte que xa non é que non se ponga a contar, é que creo que os xogadores se merecen que se conte. Por eso. Porque ao final, bueno, eso creo que foi moito máis o Estradense dos xogadores que o que fixemos tamén por a parte directiva e do entrenador. É dicir, eu, por exemplo, esa plantilla se non teño Unai, Vicente, despois en outra escala outros xogadores, non? Pero bueno, estaba Fafú, estaba Brais, estaba Lupe, que eran
partes importantes, non? Pero fundamentalmente eles dous, pois houbéramos falado de que seguramente o devenir da temporada houbera sido outro, houberan plantado de entrenar e fomos capaces de facer 3 sesións durante todo o ano, que na situación na que estaban era delicada. Facíamos un día en Figueroa, outro día en Callobre, o viernes na Balluca moitas veces na parte de atrás, en Cobrar, bueno, aí foi fundamental o que eles fixeron de paraguas, que ao final era un mero comunicador e trataba con eles, entraba de convencelos de que dependía deles que a salud do club pois non pasara a cuidados intensivos se incluso non estábamos neso, non? O que pasa que, bueno, había unha situación económica que moitas veces desconocíamos e pensábamos que o club estaba moito máis sano, non? Pero, bueno, sí que é certo que chegou un punto que eles tamén dixeron hasta aquí, non? Pois xa era unha situación delicada, empezaron a pedir que polo menos xa que íbamos en coches, pois que se lle solicitara o anticipo da gasolina para que además da deuda que acarreábamos de outras cousas, pois polo menos non tuveramos que adiantar o gasoil, tema bocadillos, tema tal, bueno, foi unha etapa delicada. Eu sempre digo que, bueno, nesa época tiña pelo para aburrir e non me caera o pelo así na miña vida, porque, bueno, me sentí con unha responsabilidade, bueno, moi grande, eu estaba tamén nese aspecto moitísimo ou moi verde, entonces, bueno, pois eu de feito non estaba aquí, estaba no Portonovo, me chame, hai que sacar isto adiante como sea, e temos isto. A mí me pilla cos juveniles do Sporting que gracias a eso pues, tamén somos capaces de completar sesións o que, bueno, que moitísimos xogadores doblaban sábado e domingo 90-90, 90-90 e mirando moitas veces a partir de xaneiro de non facer os cambios donde a nivel de licencias fixéramos algunha cafrada que nos costara o partido, non? Entón, bueno, foi un meritazo de como se comportou a plantilla e do compromiso deles. O equipo non estuvo en descenso en ningún momento, sí que daquela era moi complicado saber que puntuación tiñas porque aquela segunda B generaba uns arrastres, bueno, que hasta últimas 2 xornadas nos salvamos dos arrastres que descenderan 6 equipos ese ano e de feito descendemos aquí o Arenteiro na Balluca no penúltimo partido e bueno, pois hai moitísimas anécdotas que acabaron nun final feliz pero que durante o ano foron todas moitas máis tristes que porque era hostia tras hostia pero bueno, ao final quedou aí despois todo o resto da etapa foi evolutiva tanto no económico como no deportivo como na chegada de xogadores e bueno, pois xa empezou a disfrutar de outra maneira. Moi ben. Bueno, eu tamén tiña ganas de oírte un pouco que me contaras, se sou así non sabía. Sí. Hai unha anécdota concreta que en Atios que os xogadores se reúnen antes de empezar o partido. O Atios estaba xogándose o ascenso, nós na parte de abaixo, e foi un día que foi un pouco convulso que casi non quixeron viaxar a Atios, nos convencimos de ter que ir, se reuniron antes, me mandaron salir do vestuario, se reuniron, evidentemente os pesos pesados dixeron que tampouco era o momento, que había que dar o do, que se suele dar, e pues, arrincamos un empate con o equipo que se estaba xogando pois, entrar nos postos de ascenso. Pois eso era un pouco o detalle a contar de como despois eles sacaban o que tiñan que sacar e chapó por eles porque competían dunha maneira pois, abismal. Bueno, a Manolito Blanco, pois, como manexarías a un xogador que non cumple as expectativas do equipo, Manuel? Que lle farías? A ver, hai varios temas. Hai varios temas que pode ser motivo de que non cumplas. Por exemplo, se pode fichar a xogadores sin coñecer, sin ter suficiente información sobre el, por 4 cousas que che din o mellor unha persona que confías nel, un representante ou que sexa, chegar aquí e encontrarte con unha manzana. Bueno, pode ser o caso, tamén pode ser o caso dunha persona que non lle apetezca competir, a pesar de saber que sabemos que é bo futbolista. Entón, aí, por exemplo, eu teño claro que se un xogador non dá o nivel, pois, con educación, xa non queiras, teres que buscar un reemplazo porque, creo eu, non? Se eu quero competir, evidentemente, pois estamos falando de competir.
Ora, se é un chaval que se pode guiar e incluso lle podes axudar, pois supoño que é o feito de estar con él, estar cerca, bueno, cosas que saliu aquí, non? De falar con él. Creo que nós temos casos aquí de xogadores que chegaron a nivel deportivo, bueno, pois aparentemente moi ben, que eran moi bons xogadores, que chegaban como tristes, decaídos ou incluso, non sei, como a ver si esta vai, e creo que conseguimos sacarlos adiante, incluso algúns, bueno, deron aquí un resultado excelente. Pero, bueno, creo que hai que estar cerca do futbolista, falar con eles, axudarles no que faga, nos problemas que pode ter, que a mellor cada persona non é un mundo de poder problemas de todo tipo. Que se abra, que che conte e intentar axudarlo en esos aspectos. Despois aí, bueno, cada un ten o seu equipo. Bien, ven a cuento esta pregunta, porque é un poquillo rara, pero ven a cuento porque soliveuse aquí. Ele vino eu, entonces trouxeran unha vez un porteiro, Dios mío, solo velo ao principio, pois eso non paraba ni un... 2 metros, medio. Nada. Se medía 2 metros. Mira como estás enterado. Chegou comigo. Ah, pois... Pues mira, ti que casualidade. Sí, claro. É o que nos pasou, bueno, houve que resolver o tema como se pudo, pero vou que aguantar un pouco, Sí, e viña dunha canteira importante. Viña dunha canteira, exactamente. Grande. Que pasou, non? Sí, xa non me acordo. Bueno, decía por eso. Bueno, Mariano, a túa etapa aquí non? Moitas gracias. Eu creo que non sei, ojalá repitas, pero en donde sea. Nunca se sabe eso. Pero contanos un pouco esa felicidade que tu leches ti toda esta época. Sí, iso paso que te ganado por aquí, penso que foi bo para os dous, creo que crecimos os dous, como adestrador, o clube que estrutura, resultados, categoría. Penso que fomos aprendendo polo camiño, penso que fomos evolucionando, penso que chegamos a cotas que era moi difícil que pensar que se podían chegar. Sí. Creo que supemos separarnos no momento adecuado e correctamente. Teño un recordo magnífico, xente que traballou comigo, de futbolistas, directivos, aficionados incluso. Sí. Penso que según vai pasando o tempo, pois en perspectiva, pois vas dándote conta de onde empezamos e a onde chegamos. E xa che digo, eu encantado sempre de vivir aquí, sempre me tratan fenomenal, sempre teño que estar agradecido coa xente que me axudou a crecer neste clube, a xente que me trouxo, e xa che digo, a toda a xente pois, que cada vez que me ve, pois, me recorda con cariño, como a ti, por exemplo, Pois cada vez que ven aquí. Pois eu dou muchas gracias en nombre da afición. Muchas gracias. A Carregal, pois, que cualidades debe ter un entrenador Carregal? Ti? Bueno, porque as cualidades non é o mismo un entrenador profesional que un que está na base, non? Estamos falando de antes. Pero algunha cualidade que debe de ter, sobre todo importante. A ver, o primeiro se deduce en calquera actividade profesional, en este caso transferido ao fútbol. Sabemos que as competencias conceptuais que manexa o entrenador, eso é basicamente primordial, non? Eso se dá por feito. Pero, aparte, eu creo que é moi importante que o entrenador siga unha formación continuada. E, fundamentalmente, hoxe, nos cambios que hubo últimamente, nos últimos anos, de cantidad de ferramentas que se introducen no mundo do fútbol, non? Todas as tecnoloxías que creo que son moi positivas, non? Porque eso produce, por exemplo, que teñas máis coñecemento dos contrarios, que teñas máis coñecemento do teu equipo, porque prácticamente fai 10, 12 anos ninguén, por exemplo, grava un partido. Hoxe, desde categorías bases se grava un partido e é capaz de chegar, facer uns cortes e durante a semana pois explicarlle ao futbolista pois tal fallo, tal cousa, e iso era impensable, non? Logo esa formación continuada do entrenador é fundamental. E despois, para min, a xestión de grupos, non? A xestión de grupos eu creo que é fundamental. Estamos falando dun deporte colectivo, donde hai 20 ou 22 individualidades totalmente distintas, onde hai que pelearse con eles durante a semana para recoller o froito, a avaliación cada domingo, e iso a mí me parece fundamental, xestionar o grupo, e creo que é do máis complicado.
Bueno, é a pregunta a Moure, cales son as funcións do entrenador? Dime algunha función. Pero creo que xa é un pouco repetitivo. Sí, Que é máis ou menos. a ver, a función do entrenador un pouco querer ser entrenador, ter o liderazgo como entrenador. Exacto. Depois a comunicación, comunicar que o futbolista te comprenda o que quere del. Non? E depois ter o que dixen antes un pouco de empatía, quero decir, conocer ao futbolista e, claro, ter a empatía de conseguir sacar o máximo rendimiento, de saber que non todos son iguales, que o futbolista é un mundo, quero decir, e pois, bueno, eu xa parto da base que o entrenador ten conocimiento. Eu xa valoro a todos os entrenadores. Se eres un entrenador, tes un titulación, tes un conocimiento. Tes un conocimiento e unha preparación. Pero hoxe en día, eu en todos os niveles que estuve, eu coido que o que teña a titulación ten preparación suficiente para entrenar a calquer equipo de calquer categoría. Quero dicir, pois está o nivel dos futbolistas, quero dicir, que é primordial. Os futbolistas hoxe en día son primordiales para que un equipo funcione. Hoxe en día, máis ou menos, un entrenador pode decir, este equipo para que compite. Sabemos, empezamos por calquer categoría ou por empezar polos grandes, en primeira división, e os equipos xa saben por que compiten. Hai 3 que compiten por a Liga, podes decir, outros por clasificación de copas, e depois outros que xogan para descender, outros para estar na mitad da tabla, quero decir. E o importante son os futbolistas, quero dicir, os adestradores teñen un conocimiento moi importante, quero dicir, depois eso, depois partindo da base que se eres un entrenador, tes unha titulación, tes uns conocimientos, pois xa podes entrenar a un equipo e tes aspectos físicos, técnicos, tácticos, que os dominas suficientes para dirigir a ese equipo. E pois están os medios, quero dicir, hai categorías que os medios son moi baixos. Os futbolistas traballan, estudian e tal, xa non podes ter moita dedicación, pero a nivel profesional será un mundo, xa en día un mundo, xa a preparación, os medios informáticos, os preparadores que tes, físico, técnico, de masajista, médico, entrenador de porteros e todo, pois claro, é un mundo máis fácil e podes conseguir millores cousas. Bien, se non hai, como tu den eu, pois un panadeiro, un albañil, eso tamén non é un equipo. Entonces, cambia todo un montón. As instalacións cambiaron moito tamén co tempo e bon que se millore, que haya millores medios. Temos que estar contentos os que tuvemos ao mellor entrenando en campos de terra en malas condicións, en categorías moi altas, que os rapaces teñan medios e instalacións e que poidan facer as cousas mellor. Estou interesado en facerlle a pregunta esta, porque sorprendeume que foras a Estados Unidos bueno, levaches unha escola de Barcelona ou algo así. Sí. Eu non sei ben como era porque leíno na prensa e non me acordo ben. Pero gustaríame saber esa experiencia que tuveches ti alá, pois saber algo deso. Bueno, ao final o funcionamento da academia é como un club aquí. É dicir, que asinan un equipo e o funcionamento é exactamente igual. Eu levaba nese caso o Juvenil División de Honor e a competición pois é moi similar, simplemente, bueno, pois, o formato estadounidense pois entra un poquinho o factor tipo NBA de playoffs e demais, pero despois o funcionamento é moi similar. O que pasa é que, bueno, foi un poquinho pois descafeinada porque nos pillou xa tema pandemia e, bueno, sí que a experiencia pois aí se baixou un poquinho o nivel do que podía ser, pois non, pois ese sentimento pois profesional como tal de poder viaxar, de hoteles, despois, bueno, se desdibujou un poquinho o tema porque as jornadas que se suspendían a veces nos facían viaxar e xogar sábado e domingo, bueno, foi un poquinho descafeinada, digo, non? Pero, bueno, despois polo resto, bueno, pois, algo pois, que non pensaba que fose a facer, xa me pillaba un poquinho tarde, pero sí que é certo que me chegou nun momento que me podía permitir pois, familiarmente e demais, e nada, pois tirei pa ali para vivir esa experiencia, non me arrepinto nada, todo o contrario, creo que foi super productiva, no deportivo, no personal, sobre todo, e se egoístamente pois, penso pois, nas vivencias ao mellor de conocer, de viaxar e demais, pois xa muitísimo máis, non? Pero entón, bueno,
Positiva, non, Sí. moitísimo máis. Bueno, pero a Manolito Blanco vou dicir a ver como ve ustedes este cara. Non sei, desde o punto de vista do preparador físico, como vai a ver, primero. que nos conte. Non Si vai, salir non da anda, tabla, non anda nada. Non anda nada. A ver, como ves desde dentro? Desde dentro, nos vemos desde fora. Sí, bueno, de dentro, pues, como nos gusta, es decir, traballando, apostando por unha idea que está salindo, todos a unha, un pouco o resumen ese de que todos os xogadores están co entrenador, un entrenador capaz de comunicar unha serie de ideas que están adquirindo. Nós traballamos tamén en función desa idea que ten o adestrador, tratamos de facer as cousas un pouco encaminhadas a iso, e os resultados, agora están aí. Desde dentro, pois, se ven outras cousas, temos outros problemas, hai que tirar de cousas que, bueno, hai que facer, hai días que hai que facer inventos, Bueno, bueno, pero a cousa mellor non pode ir. pero funciona. Sí. Bueno, eu tiña máis preguntas para vos. O tempo non nos dícenos que nos temos que ir, pero bueno, daría para estar aquí moito tempo para falar deste tema. Sobre todo o papel dun entrenador de fútbol, o que é importante é os quedámonos aquí toda a tarde. E logo se vamos na miña época, por exemplo, imagínate, nos anos dos 70, que cada empecé a xogar, ahora empezamos a mirar as diferencias, pois estamos aquí todo o día. Pero non quería marchar traéndovos aquí unha cousiña pequena, moi sencilla, vou vos dicir unha frase, digo quen foi o entrenador ou o seleccionador que dixo esa frase, para os que nos van a ver, apuntillar vos algo, decir algo desa frase. Enténdense todas as frases, pero bueno, é como para finalizar isto, non? Empezo por ti, Mariano, isto é unha frase del Bosque, e dixo: ni un balón de oro vale tanto como la estima de tus propios jugadores. Ni un balón de oro vale tanto como la estima de tus propios jugadores. Home, que a xente que traballou contigo teño un bo concepto de ti como traballador, como técnico e como persoa, evidentemente, me toques ollos e Que calquer cousa. Ni un balón de oro, ni un Sí, tesoro. porque ao final eu sempre digo que eu non entreno futbolistas, eu entreno persoas que xogan ao fútbol. Sí. Eu non son adestrador, son Sí. unha persoa que adestra fútbol. Entón, claro, se teño ese concepto de ti despois de traballar, algo que se che. Esta frase dixo ali Stefano. Vamos a ver. Dice: ningún jugador es tan bueno como todos juntos. Non hai nada que decir. Unha verdade no mundo. Un fai bo a todos e todos fan bo a un. Eu creo que é fundamental. Estamos falando nun deporte colectivo Eso. donde as individualidades son moi importantes, pero ao final o que marca é o colectivo. Exactamente. E logo eu creo que eso dice de Stefano e creo que Guardiola tamén nun libro que li me parece que dicía eso sobre Messi, non? Dicía que Messi fai bo a todos, pero todos tamén fan bo a Messi. Bien. Bueno, todas as frases, esta é a que máis me gusta. Eso me toca a mí. La fácil. Si tú, eu xa sei de memoria, pero vou xa ler. Si estuviera en unha boda vestido de blanco, llegase una pelota llena de barro, no dudaría en pararla con el pecho. Ahora vai outra vez. Manches un trase, pero... a ver, Eso dixo Maradona. xa, pero bueno. Eu tiña moi Teña moito, estamos moitas complicacións. Se que como futbolista é un dios, pero como persona últimamente Xa, complicou a vida un pouco. Pero Pero bueno, me refiro á frase. sí, quero dicir, a ver, o que é que ven ao mismo tema. O fútbol é equipo. E equipo teñen que ter funcións distintas os futbolistas. Un delantero non pode facer igual que un defensa. Ten que facer os aspectos igual, defensivos e ofensivos, pero non poden ser iguales en moitos aspectos, os movimientos, tal. Quero dicir, hai xogadores que golpean mellor, outros peor, outros que teñen que facer un aspecto no equipo distinto, claro, non todos teñen que coller o balón e facer maravillas con el. Porque hai veces que non tes o balón e hai que roubalo rápido. Para roubalo rápido necesitas ao mellor outras cualidades. E por eso che digo, os futbolistas, claro,
é que van todas moi relativas. Sí. As preguntas, quero Sí. decir, que necesitas distintos tipos de futbolistas para facer un gran equipo. Sí, claro. Non todos poden ser Claro. iguales. Non pode haber 10 Maradonas, 10 Eso Messi está, eso e está. tal. Teñen que coordinarse entre eles e facer distintos aspectos e comprendelos. Quero decir, eu fago isto po equipo e tamén son un balón de oro. Xa. Non teño que facer igual co aquel compañeiro. Temos que facer aspectos distintos e coordinalos todos para facer un bo produto. E esta frase, que me encanta, pois eu creo que ven a cuento de como nos gustou o fútbol, que locos estamos polo fútbol, que hasta un traxe me importaría un pleno con tal de parar o balón co peito, non? Sí, E iba tirada por aí. bueno, é que o fútbol ten que gustar, é como es Estamos un aspecto locos de por que, ello. claro, que ten que ser a tua vida. Claro, Calquer faceta da vida que o tomes así, pois pasa, Sí, sí. seguro que triunfa. Sí. Bueno, Tinto, porque che tocou, Tinto. A ver, Al equipo le pido... Oh, esto dixo Bilardo. Bueno, me pilla... sí. Al equipo le pido concentración. Un médico tiene que estar concentrado 10 horas para, de alguna manera, salvar al paciente. Yo os pido solo 90 minutos. Sí, Hay pero que pensar. empezou Alberto tirando por aí ao principio. Cada vez eso é máis difícil. Cada vez é máis difícil. Cada vez ao futbolista, non digo que lle guste menos, non? Pero costa máis involucralo desa maneira. E cada vez son menos, siga habendo moitísimos, pero cada vez son menos. Antes casi éramos todos, por decirlo de alguma maneira. E iso cada vez pasa menos porque tamén hai moitísimas máis actividades, se dispersan, non hai moito menos fútbol de calle, moito menos balón e dúas pedras, entón, bueno, todo eso genera que cheguen arriba, pois, moito menos involucrados neso. Nos dificulta, sobre todo, en certas categorías, todo eso os entrenadores, por suposto. Sobre todo entenderlle que ao final o compromiso non vai só de categorías ou dun salario. Dentro do noso nivel, a exigencia ten que ser a máxima, sabendo onde estamos, e o teu compromiso tamén. Hasta onde poidas, por suposto. Pero bueno, eso cada día, empezou Alberto con el perfecto. O sea, cada día costa máis, incluso en certos niveles que antes iba solo. Bien, que terminamos, Blanco. Bueno, esto dixo Clemente, como un portero no llega al vestuario lleno de barro, no es portero. Pero en primer lugar, tiene que ser Realmente se vamos a poner. Sabes caucho, sabes caucho. No podemos hacer esta pregunta. Bilbao era unha lameira naquela época, cando le entrenaba. Claro. É normal, home, se un portero entrena, se un portero non entra limpio, quere dicir dúas cousas, non? Que ganaron sobraos ou que non fixo nada, non pudo facer nada. Sí. Pero normalmente se chega solución, quere dicir que intervencións, non? Sí, sí. Non parece bien. Sí, non é Non é unha frase ali... Non, porque agora non ven a cos campos que temos, e con todo eso me da cuenta. Todos son algo... Bueno, eu tuve un compañeiro que saleu limpiño, que estaba en campo embarrado, E se meteu dos goles. Terminou o primer tiempo, aí está, eso foi adiós. Pero... Bueno, pois, por hoxe nada máis, voume quedar con palabras que dixechedes vos, sobre todo, quedome cos valores que nos dá o fútbol, nos dá o deporte, a educación, que é fundamental. En nombre da directiva, agradecervos que estuverades aquí, que sodes unha parte pequeniña, pero unha parte importante desa historia dos 100 anos, e desearvos o mellor. Vale? Muchas gracias.